Acompañada por responsables do Goberno Municipal e do GAEM de Ribeira, que coordina os operativos de limpeza na zona, a voceira nacional do BNG visitaba esta mañá o Parque Natural de Corrubedo para coñecer o alcance do vertido de pellets de plástico nesta zona de gran valor ambiental. Dende alí, Ana Pontón volvía a instar a Xunta a activar o nivel 2 do Camgal para conseguir unha mellor coordinación de medios que permitan facer fronte ao vertido. Nesta mesma liña, dende o Concello de Ribeira reclama máis recursos fronte a esta catástrofe que, din, non é competencia municipal, posto que afecta xa a toda a costa galega. Gustaríame preguntarlle ao señor Villares se isto, en vez de ser boliñas diminutas de plástico, fose chapapote, tamén sería competencia dos concellos afrontar unha crise ambiental deste nivel en solitario? Eu creo que non. E creo que necesitamos a axuda da Xunta de Galiza, porque os concellos non podemos estar atallando esta situación de maneira solitaria. O BNG acusa ademais o Goberno da Xunta de ocultar información, sinalando o paralelismo coa xestión do desastre do Prestige. A este respecto, pidenlle á Consellería de Medio Ambiente que faga públicos os informes nos que presuntamente se confirma que os pellets non son tóxicos. Quero reclamar que a Xunta de Galiza faga público ese informe que, según a súa conselleira de Medio Ambiente, lle permite decir que estos pellets de plástico non son contaminantes. Nos queremos coñecer o contido desa documentación. Parécenos que é relevante a transparencia na xestión desta catástrofe e, desde logo, creemos que o que debe facerse é facer público de maneira inmediata ese informe para coñecer o seu contido, que parámetros se analizaron, porque o certo é que nos dá a sensación de que a Xunta de Galiza sigue nunha estrategia que é unha estrategia de ocultación.